No 43 vim para aquí. Porque o meu home tiña unha irmá que andaba co leite e casouse aquí con un viudo. Esta casa era unha casa pequeniña e era del. Por eso viñemos para aquí. No ano 79 usted se presentou ás eleccións municipais aquí en Fene. Sí, pero voucho contar como foi. Aquí había un muelle, un maniño, había un muelle. Unha ricachona de Ferrol empezou a traer barcos a desguazar aquí á Rampla. E claro, enchían todo de petróleo. As playas estaban todas cheias de petróleo. E ao estar cheias de petróleo, pois non podíamos ir ao marisco. E cada vez acabouse aquel barco e trouxo outro. Todo o mundo protestaba. Como lle plantaban lume a madeira que tiña petróleo abaixo na Rampla, o vento traía para arriba e enchía a roupa toda negra. Trouxeron un barco de guerra para desguazar. E dixen, isto non pode ser de ninguna maneira. Entón foi cando chamei ao Casteleira e se viña comigo para ir á comandancia. E díxome que sí, pero chegou o día e non se presentou. Entón eu dixen a un do bloque se me mandaba un. E veu un de Santiago para ir comigo á comandancia. E fun á comandancia. Expuxenlle o que había ao comandante. Aquel mesmo día pola tarde fixeronlle quitar o desguace dai. Además botaronlle unha multa de 100.000 pesetas daquela. Entón por aí veu, polo rapaz ese, veu para eu me presentar para as eleccións que houve para cando Pepe se presentou. Viñaron xunto a min dous, ela, mas Pepe. Si, eu sí, pero non me poñades moi cerca, poñedeme lexos. E dixeron, vamos a poñer en quinto puesto. E eu, non, poñedeme noveno. E poñeronme noveno, se me poñen no quinto sallo, que sacara 6 diputados daquela ao bloque. Por iso quedou ele aí tanto, Pepe aí tanto tempo. Que o demais aí non conocía a nadie. Por min, a Chicha Carlos Graña foi porque saleu Pepe, se non salía. Pero quen é iso? Todo o mundo me preguntaba quen era iso.